As Forzas Armadas españolas rexistran un mínimo histórico dende o 2001. Ese ano foi a final do servizo militar obrigatorio no país, polo que parte da poboación pide agora a volta da mili. O exército español conta na actualidade con 116.000 militares profesionais segundo o balance do ano 2024. Trátase dun número histórico, pero pola parte negativa. Dende a supresión do servizo militar obrigatorio no 2001 non se rexistraba unha cifra tan baixa. A perda de efectivos vense notando, sobre todo, dende o 2010, ano no que había en activo 130.000 profesionais, unha perda de aproximadamente 13.600 efectivos. Ante esta situación de tensión na xeopolítica mundial, co frente ruso e ucraíno aberto e as recentes tensións cos Estados Unidos, moita xente pide de volta a mili. Mellor preparación militar e disciplina son os argumentos defendidos por quenes xa tiveron que destinar un ano da súa vida a formarse. Un pouquiño de disciplina. É que debía de ser obligatoria a Marina. Por que pensa eso? Penso porque estamos sin militares, que nadie quer ir á Marina. E como non é paga tampouco, pois non queren ir. Non é por ser disciplina, é por defender o país. Chega o día de mañán, pasa calquera cousa e non temos que nos axude. Hai tamén quen prefire mirar a outro lado e deixar a libre elección das persoas se facer o servizo militar ou non. No, ¿por qué? ¿Para qué? Yo pienso que no. ¿Para qué guerras? Sí, yo verdaderamente no entiendo que ahora España para el 2029 o 30 no va a pagar el 2%. ¿Por qué no se lo gastan en medicina, en ayudar a enfermedades raras que haya, en otras cosas? Si no, ya hay voluntad, ya hay asalariados que los pagan. Si no, ¿por qué va a tener que ir a la mili si no quiere ir? Pues, yo no pienso que no debe ir. Unha experiencia a do servizo militar que para moitas persoas foi un punto de inflexión nas súas vidas. Para moitos, un dos momentos máis importantes. A mí, eu fascino, quero volver. Volvería ahora? Sí, para a guerra. Non me gusta ser mandado, ni mandar tampouco. Pero a Marina debía facer todo o mundo. Polo de agora, aínda que segundo moitas enquisas 3 de cada 10 españois se amosan partidarios á volta da mili, parece pouco probable que os xóvenes deban ter que volver facer este servizo obrigatorio.